Durante estes días, a subdelegación do Goberno na Coruña continúa co reparto de máscaras cirúrxicas a toda a poboación. A iniciativa ten como principal finalidade reforzar e dar cumprimento á medida que entrou en vigor este pasado luns, coincidindo co inicio da fase 0, e que establece a obriga do uso de máscaras no transporte público. En toda a provincia da Coruña foron máis de 100 puntos de reparto. Na maioría dos casos optouse por zonas moi confluídas, como é o caso de estacións de autobuses e ferrocarril, e entradas a polígonos industriais e accesos a portos. Nos labores de reparto participan un numeroso contingente de axentes da Policía Nacional e da Garda Civil, así como tamén policías locais e autonómicos e voluntarios de protección civil. Durante a xornada de hoxe iniciouse tamén a segunda fase de entregas de máscaras a entidades sociais e asistenciais da provincia, para facilitar as súas tarefas de voluntariado e de xestión desta crise sanitaria. Con este reparto, dende a subdelegación do Goberno, pretende contribuirse a diminuir a posibilidade de contaxio do COVID-19 entre os traballadores destes centros e tamén os seus usuarios.